Benvidos a Todo Mal, o programa que leva 3 temporadas. Cabeceira. Todo mal, vai minha vida, polo carallo arriba. Vou escoitar algo enorme e falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quero me matar. E como leva 3 temporadas xa nin chiste nin pollas. Hello. O programa que leva 3 temporadas. O programa que é martes 12 de septiembre. Home, pero que máis chiste queres que nos levemos 3 temporadas dun programa precioso e divertido. Eso xa é bastante chiste. Eu creo que non é un chiste. Non contaba ninguén Xa é con unha eso, é un chiste, penitencia. ninguén contaba. Xa é unha penitencia, non é un chiste. Unha penitencia, sí. Cousas bonitas que che trouxe este programa durante estes anos. Dias. Dime unha sola cosa positiva de ter que cheirar os pés. Porque aquela señorita di, a miña xidade fluye-me mellor descalza. Non te fluye mellor na ducha. Pero é verdad, en descalzo e en Xa. pijama. Xa, pero... A xente non o sufre. Bueno, hai o día cosas- que se faja, o Pero- día que se faja unha televisión con olores, acabas este programa e la ruleta de la suerte. Por qué? Porque o tipo sempre leva a camisa por fora, eu creo que é a mesma desde fai anos. Pero que, a ver, empezamos grabando este podcast cada un na nosa casa en videoconferencia, que lle chaman os expertos. Os expertos que non teñen puta idea. En videochamada, e eu sempre o fixen en pixama e descalza. Polo tanto, que sigo con esa tradición. O día que me den un programa de televisión, a min, a ti non, porque non estás para salir en ningún sitio, pero o día que me den a min, vou seguir facendo en pixama e descalza. Entón, se eu xa unha vez pollo, vou ter que levar sempre a mesma roupa por si era deso. Sí, A esa teoría. por si é a túa prenda das sortes, Vale, moi ben. Era o que facían os Simpsons, non? Estou vendo que desde que marchei eu, que fai 3 meses que non nos vemos, tender máis velutinas mortas na claraboia. Por qué? Ai, Porque pode ser. limpalo non, non? É que moita xente pregúntanos o plató ese onde grabades? E dixo, o plató non, é un corte. Un corte. Pero hai xente que pensa que é un plató de televisión, pero que temos un equipo de atrezo chulísimo que o pon como se fose Claro. unha corte. E non, quero desmentir rotundamente esa cousa, esa atrapallada que se anda a dicir por aí de nós. Nós non gravamos nun plató de televisión, nós gravamos nunha corte e aquí mexaba a xente cando hai anos. Cando o chan era de terra. Cando o chan era de terra, aquí a xente mexaba. E había burras e había de todo. Burra siga vendo. Sí. Bueno. E mexar, bueno. Entonces, que tal? Que tal que fixestes? Vamos a contar aos chicoritas un pouco. Bueno, este vai ser un programa de inicio de temporada e que vai ser especial. Porque o preparamos menos 5. O sea, xa non é que o preparáramos 0, preparámoslo menos 5. Wow. Que concepto tan rompedor. O sea, que Preparei está, no menos. non é que o preparamos, é que o despreparamos, ni siquiera fixamos nada. Entonces, bueno, vamos a contar un pouco a xente que foi de nós, porque xa hai moita xente impaciente preguntándonos que, decir, haberá 3 ou 4 persoas que preguntaron, polo menos. Moi ben. Eu teño que falar agora. Sí. Non, eu pensei que este programa era que falabas ti todo o tempo e eu dixía, sí. Ah, bueno, pues Sí, parece sí. como un matrimonio. Sí, Pareceme sí. correcto. Sí, sí. No, a ver, eu no verán fixen muchísimas cosas. Que fixestes, a ver? Bueno, mira, Bueno, antes de todo, vamos contar que estuvamos na radio, non? Non paramos, é que non paramos de traballar, que a xente dinos, cando volvedes co podcast, que vos voto de menos, ti actuamos na radio todo o verán, que non paramos ningún momento. é verdad. Pasa que esa xente tamén non sabe da existencia da radio. Porque son gente moderna, atrevida. É verdad. Son gente que invirte en criptomonedas, que anda en patinete e que come... No, é cale. Cale? Cale é como lle chaman os modernos a erva este que comen os coellos. No, Sí? Cale non era o de Melendi. Que? En el mundillo Calé. Non era eso. Como se chaman que comen os coellos, joder? Erva. A leituga esta... Rúcula. Non, é unha leituga que é dura. Leituja dura. Bueno, A erva que hai dura. non é unha erva, é como unha leituga dura, é unha... Hostia, Unha berza, unha cousa así parecida a unha berza. Pois os modernos comen non e chamanlle cale. Os meus coellos comían pienso. Porque xa eran moi finos. No, porque era para engordalos rápido e chapodalos. Pero meu pai, ¡tá! Que a xente di, eu mataba os coellos con a estaca, meu pai con a mano limpia. No, Trágala! Eso é verdade. Pero é verdade, un golpe de cara, tío. ¡Pá!
Collíos polas orellas e taca. Eso a mellor non estaban contalo cunha camiseta dunha asociación de animales. Que a camiseta que teño eu distín, sí, correcto. Pero xa lle quitei iso da cabeza e ahora xa non comemos coello, danos moita pena. Pero daquela, é que antes había outra ampli. E da cabeza que teu pai xa vai vello, non é capaz de matalos de non foi esa prueba meu pai, matar coello que pensa, que acabas a plaga de conexos de Australia. Se fixeran en Galicia Karate Kid, sería matando coellos, que as más. Adestraría así o chaval. Coello te quid. Levarían para a fábrica de polos e matar coellos. Sabes que... Hostia, non me acordo como era isto, pero en Australia son unha plaga os coellos que te caes para atrás. Sí. E había outra plaga, creo que era de... emus? Bueno, emus. Había unha plaga e o exército australiano declaroulle guerra. Que dices? Sí, era que van con tanques, que son como canguros ou que? Non, son como avestruces. Son avestruces, van as avestruces en tanques con gorros, hai que graciosos. Bueno, pois... É con guantes de boxeo, porque teñen esas dúas... Tanque e puñetado. Se estar longe tanque, se estar cerca, a hostia limpia. Bueno, pois o caso que todavía está declarada a guerra nos anos 60, creo, e todavía está activa. Hostia, cuidado, buen ejército de Australia. Pois é verdad, de feito querían moitos sitios dicendo que era a guerra derrotada de Australia. Os australianos néganse a dala por finiquitada. Hombre, porque te vai a unha pergunta. A vergonza grande, Irma. Ti sabías que en Australia hai unha comunidade autónoma, bueno, eles chamaránlle de outras cousas, pero chamalle comunidade autónoma, toda vallada. Por qué? Porque entraban os cans a comer as ovellas e entonces dixeron, en vez de vallar cada unha nosa ovella, se vallamos a comunidade autónoma, a que salga máis barato. E entonces, sabes, imagínate Galicia, hostia, se en vez de tal, porque nos entra o lobo das outras comunidades para nós, se a vallamos todo por Galicia, xa non nos entra e listo. Non hai somieres suficientes para facer eso. Sí, porque o australiano é moi dormilón. Se tuveres que elixir, que preferirías vallar? A parte de Galicia que dá cara a Asturias e cara a Península ou a que dá cara a Portugal? Como se Portugal non tuvera na Península, dis. Portugal é unha isla, non sería, non? Cara a meseta, quería dicir, cara a meseta. A ver, sendo sinceros, 100%. É que o Porto safache calquer puente. É verdad. Si temos que chapodar algo... E aparte, eu como volvo a escoitar, fun a codillera, comín que nin día, eu creo que me forco. Ai, fun a codillero, que ben se come un codillero. É que bonito é un codillero. Codillero. Que é toda unha costa e tens que subir para arriba. Nunca fui a codillero? Eu nunca fui a codillero. Dios, que moderna é. Eu nunca fui a Asturias. Dios, que moderna. Os modernos todos da Coruña, ti fuches a codillero, xa fora do bar. Sí, non, son super moderna. É que eu si me quito a carnada moderna, quedo sin Instagram. En Madrid teñen malasaña por modernos. Nós deberíamos ter algo así tamén. En Galicia? Claro, un malasaña. A meu malasaña de Galicia é Santiago. No, é Coruña. Non. É Coruña que están todos os dindites. Pero ese sería máis ben barrio de Salamanca. Eu malasaña falo xa alternativo, tal, os que van a Numax. Santiago de Compostela. É Santiago, É Santiago. Concretamente o barrio de San Pedro ou algo así. Malasañear é ir a Santiago. Aí o CEGAC. Sí, é verdad. Centro Galego de Arte Contemporánea. Bueno, entonces, que estamos contando? Falando de teu pai. De meu pai non falas, Estamos falando de teu pai. Teu pai podes contar a historia de teus pais que estuvo vendo unha serie moi famosa. Hijo de puta, non te conto nunca máis nada. Meu pai estuvo vendo unha serie de moda este verán. É que a serie de moda deste verán, cal foi? Unha. Galleja. Bueno, a galleja. Pues mira. Se hai un gallejo, a galleja. Aí está, e se se grava en Galicia, galleja. Listo. Vale, entonces, houve unha serie moi famosa este verán, tan famosa que eu fixe unha viaxe, un fin de semana fui a Madrid en avión, dende Santiago. Dende Santiago, coño, é que hai tantos aeroportos que hai que especificar. Joder, hai 3. Quen lle dera aos asturianos? Entonces, nese avión éramos 4 os que íbamos vendo no móvil esta serie. 4 persoas. Que pareceme moito, porque eu son dese tipo de persoas que vai no avión e vai vendo o que veo do lado, e o de enfrente e o de atrás, incluso o que van vendo no móvil. Está moi divertido, é a miña forma de entreterme. Bueno, total, a serie está de moda. A serie de moda que estaba moitos actores gallegos, meu pai chamaballe colegas. Que ben que está a serie isto de narcotraficantes, colegas. Gustoume moito. Papá, chámase Clanes. E dali a 2 semanas
E meu irmán, oh, tens que ver a serie esta de Colegas. Gústame muchísimo. Non sería Friends? No. Friends é mellor na versión latinoamericana. No, Friends na versión castelana chamábase Colegas nas primeiras edicións. A Ves? cabecera da primeira temporada de Friends, cando pon Friends, que despois quitaron, decía Colegas. Pois teu pai a mellor non está equivocado. Está, que ele falaba de clanes e falaba de Touriñán e de todo. Touriñán estando en Friends. Agora, eu vou te dicir unha cousa. Vale, meu pai chamáballe Colegas. Hostia, pero que sí que eran colegas entre eles. Non todos, pero moitos eran colegas. Gustaríame saber como trata teu pai aos seus colegas e tamén lle pega tiros, como en Bueno, clanes. se sobrepasan. Bueno, a miña irmán pasalle moito que confunde Star Wars con la Guerra de las Galaxias. Eso é o mismo. Acabas de... Querías facer un chiste e acabas de meter unha apezuñada ata o lombo. Será que tua irmán dixo un día eu o que me pasa é que confundo Star Wars con la Guerra de las Galaxias. En vez de decir confundo Star Trek con Star Wars. E como ven de familia, vos vendes unha nave e non sabedes o que é. Non vayades a un polígono, que xa son todas iguales. Bueno, pois eso. Que confundimos moito Star Wars con la Guerra de las Galaxias. É unha confusión super jodida, porque é unha liña moi fina. E despois, eu tamén, nunca, como lle chaman a película esta... que sempre lle chamo mal, home. La invasión de los monos. La invasión de los monos. El planeta de los simios. Esa. Tampouco, nunca me sale o nombre, ben. Non está mal. Eu para iso non teño problema ningún. Eu son un fiel. Eres un fiera, dis todo. Miña nai sabes o que sí? Non sabe ningún nombre das telenovelas turcas. Tu nai? Como lle di? Pelas, eu creo que ela non sabe diferenciar, que Pelas é todo unha amalgama de xente turca. Porque dixo, que estar vendo? Esta turca, pero é a mesma de onte. Creo que non. É que ademais poñe o mesmo nombre e os mesmos dobladores. Actores de doblaxe, perdón. Os mesmos actores de doblaxe e os mesmos nomes aos personaxes, todos parecen os mesmos. Seitán, que lle chaman. Non, home, Seitán é o de comer. Ah, por... Sultán, lle chaman. Eso. Sultán, Trotsky e Princesa. Somos das series turcas. Sabes que me pasou este fin de semana? No. É que para mí o verán pasou como un fin de semana, entonces este verán, quería dicir. Sabes que me pasou? Veume un chaval e dime, eu a ti conozco-te. Tienes... Este que días palabras ben, e eu, no, por aí vas mal. E dime, a do Diego Chueu? Eu, correcto. Son a do Diego Chueu, é verdad. Verdad, Que guai que che confundan con algo. Confundironme como persona que é xornalista de verdad. A verdade é que está ben. É xornalista. É xornalista, este Bueno, unha persona que fai ben o seu traballo. Bueno, tamén, aparte. Porque cando te confunden con Aramis Fuster non contas. Ti eres, xa que se desmayaba por unha Coca-Cola. Esa é a historia boa, que se desmayou Aramis Fuster. Xa contamos, seguro. Non me acordo. Vale, e despois que dixía que non podía tomar Coca-Cola. Porque non tiña cartas. Que dices? Aramis Fuster salía un día chorando, en plan, a mí me encanta la Coca-Cola y como no tengo dinero no me la puedo comprar. Y conforme te salva mi comprarme unha Coca-Cola. Non sei por que acabas de contar isto, pero bueno. Non sei, porque te pareces a Aramis Fuster con pelo rojo. Vale, pois era Non imos falar máis das películas cambiadas de nombre. No, a única que é que non me sei máis. A única que me pasou así tamén últimamente, falando de equivocacións, meu pai tamén pasoulle unha marca dun coche que lle chamaba Porsche Cayenne. Entón vai o Porsche Cayenne por aí, en plan, hai que ser torero, o Porsche Cayenne por aí, poner el arma en el ruedo, era bonito, un coche que así, cando o abres, das a desbloquear, a desfechar, empeza, hai que ser torero, era bonito. Eso hai que inventalo. Hai que inventalo. Patentamos esta idea a Porsche. Robert De Niro tiña o Kia Niro. Eu si pago por un Porsche que sea porque me bote cancións de Chayanne. En vez de levar a insignia de Porsche que leve a cara de Chayanne. Estaría bonito. Eu compraría. Eu compraría. Se valera menos de 1.000 euros, que é o que teño na cuenta. No verán! Quen vigila dos cartos no verán? Por que desaparecen? E non faz tampouco nada. No. Eu vou a 4 festas, non sei que... Cando das conta? Sí, a verdade que Eu fixen isto de ir ás festas con 50 euros. Sigues levando cartos en efectivo? Pero unha festa, pero ao carro do viño non vou ir con... Bueno, Non vou ir a... En algún show hai, pero... Eu intento ir con 50 euros. Sí, vou ir con 50 euros. Solo vou gastar 50 euros. a todo isto. Aos collóns. Non lle contaste as chiquiritas que fixaste este verán? É que non fixo nada. Non fixaste nada. A miña vida transcurre
A miña vida non transcurre. A miña vida está A verdade que aquí. transcurre, que non sei como transcurre tanto para o que es. Do colchón á silla, da silla ao colchón. Eu sempre estou en mullidito. Estou traballando, porque eu traballo. Traballastes? Eu traballei como un puerco. Che, Sí. que estou facendo? Escribir nun ordenador. Estou escribindo no ordenador. Eso, si me ve Mahatma Gandhi, di, este pobre hombre, luchen por él. Derechos laborales Fai para unha él. huelga de hambre, Mahatma Gandhi, por mí. Joder. Mahatma Gandhi. Eres desa xente que teletraballa. Sí, bueno, neste Hai que caso. mirar pola xente un pouco que teletraballa. Hai unha nova forma de teletraballar que é cando a tua empresa non ten oficinas. E entón dixo, podes teletraballar. Me podo teletraballar porque non me queda outra, hostia, que non entender nada. Non tendes un techo onde meterse. Eu conozco xente que teletraballa en horario de traballo. Duches e di, esta ducha está patrocinada pola empresa. Eu teño que reconocer que a mí tamén me pasou. A veces que teletraballei e tamén dixi, este almorzo están me pagando. Ole yo. É bonito, disfrutas máis das cousas da vida. Sí. Tamén é verdade que traballas máis moitas veces. Porque Sempre, teletraballar é unha puta mierda. haberá que mirar que non este moita xente que leva traballando desde a pandemia que non este morto. Se tu eras morto non mandarían informes, se non mandarían informes preocuparía ya a xente. Para mandarche unha carta de despido sempre hai ansia. Sabes que é o GeoGuessr? No, Non sabes o que é o GeoGuessr? no. Vale, é un sitio que che tira nun mapa, no Google Maps, tírate en calquer parte do mundo. Entón ti tens que adivinar máis ou menos por onde estás, polo que ves. Ai, Polos que guai. coches, polas señales, por tal. A iso levamos xogando os gallegos miles de anos. Porque ti escoitas dúas bombas, onde hai festa? Eu creo que van dali. Hostia, creo que son as de Lampai. Non, as de Lampai son máis pa diante. É o Festa Guesser. Tamén estou moi en contra da palabra verbena. ¿Por qué? Hostia, pares el mundo que aquí me planto yo. ¿Qué pasó? Que antes, verbena era unha forma risible. Verbenero, de meterte que a xente. Eres un Claro, e aparte poñía gran verbena a cargo de la orquesta Chiquilicuatres. E era como, gran verbena. Era gracioso, ti dicías ir á festa. E agora está se poñendo de moda verbena, el mundo de la verbena, o mundo de tal. É un verbenero de pro... É como... Eu sempre chamei festa tamén, verdad? Sí, sempre, Ir á festa. a verbena sempre era como algo malo. E agora andan a vender gorras e camisetas que poñen verbena e é como, eu vender o que queirades, pero é un término que eu... Digamos que a xente que vai á festa non é moi de verbena. No, eu non me identifico co término verbena. O término verbena é unha cousa un pouco extraña, verbena. Sí. O verbena é verbenero, sempre era como mal. Gran verbena e... Diste que hai que dar a volta lá, para ser o anti-marketing deso. No, eu creo que cada un faga o que queira, pero que vou seguir chamando festa. Que imos ir á festa e quen toca hoxe na festa e quedamos, Sí, que ao xa mellor quedamos na é festa. máis da nosa zona, non sei, que nos deja os chicoritos. Ah, diste que ao mellor- Se ainda van ver os vídeos, porque ao mellor chegamos a Ahora- terceira temporada del Todo Mal. Din, quen é esta xente? E digan eles, me aburre. E as segundas partes nunca foron boas. Imagínate as terceiras. O sea, a terceira parte do Todo Mal vai ser peor aínda. Sabes? É como si... É que ti imagínate, ti porque nunca che pasou, porque nunca te baches moza, pero si te deixas ca moza, volves con ela xa mal, pero si te deixas e volves outra vez, pues, que é iso? Que é iso? Un capítulo de Leila de las Tentaciones, que é iso? Unha porquería. Entendes? É como a terceira parte da película de Toy Story. Pa que? Se xa quedaron ben a primeira e a segunda, pa que te metes nunha terceira? Para ganar muchísimo dinero. Eso vai ser o que nos pasa a nós. Ai, ojalá. Hasta nunca. Bueno, por ahora vamos en cero. É verdad? Eu- Mentre non nos vai erguindo para baixo. Eu que non perder cartos. Digo o mismo facendo podcast que facendo amor. Mentras non me coste cartos. Xa das gracias. Pois a terceira temporada arrancámonos sin preparar nada. É bonito isto. No, é unha sinvergüenzonería. É unha sinvergüenza. Eu sei que o dixen 3 veces, pero ti dixeches, no, es que ahora tengo muchísimo trabajo. Es que tengo muchísimo Porque trabajo, ahora tengo un porque... trabajo de verdad. É verdad. Deixei o traballo que tiña antes e agora traballo máis que antes. Son eu inteligente. Teño eu conocimiento. Eu non teño conocimiento. Culpa túa que che gusten os cartos. Eu non teño conocimiento de ninguna clase. A ti dixenche, queres ganar máis cartos? Sí, pero entonces tens que traballar máis. E dixeches, me parece bien. A puxa cachelí e foi como, hostia, para, no. Eu xe che dixen que había que quedar e preparar eso. Eu dixenche, por que non me invitas a comer e preparamos o todo mal? Ou é que non tes cartos? É que me contestaste ti nun WhatsApp e xa quedara para nos análisis da historia. Eu cartos teño, que non teña tempo. Que foi un
unha resposta que che pode dar unha rapaza de 30 ou un constructor de 70 anos. O carto estello, que non teña tempo, me cago en isto, non era tempo. Se me deran, se costara unha hora 3.000 euros, compraba horas como que compraría, me cago en isto. Andará Mati Ortega dicindo, o carto estello que non teña tempo. Andará por Non se lle ocurre, non é tan fardón. Non, a mí non. É verdade que teño 30 anos, Outra das cousas que pasou este verán, cumplín 30 anos. É bonito eso. No. Conste que todo o mundo me di que... dime, os 30 son a mellor época da miña vida. A xente máis maior, evidentemente. Non? Oxe, digo os 20. Os 30 son o mellor, porque isto está sendo unha mierda con o tempo. Pero a xente que xa ten 40 anos, tío, os 30 a mellor época da miña vida. Eso sí que estou vendo, como agora que estou feito mierda. Eso é que me di todo o mundo, non sei se é verdade. Pero eu, polo de pronto, ao contrario. O primeiro día que cumpli 30 anos, levanteime feita mierda e levo así hasta hoxe. Home, porque lle hizo un baches ao mellor 27 Cuba Libre. E iso ten que ver? Home, sí. Ten que ver eso, algo? Ten que ver. Bueno, pois entonces sí. E o peor de todo, non mellorou nada. Sigo tendo que ir a traballar. Pero eso non ten que ver que a edad. Ai, A non. non ser que cumpla 65, me parece que... Eu pensei que cantos máis anos cumplías, menos había que traballar, que era proporcionalmente al contrario. Suele ser ao contrario. Agora empezas a traballar máis hasta os 55. Entón que mérito Aí ten? empezas a traballar menos. Pois vai, porcaría. O peor dis que é a crisis dos 40. Aí sí que che zumba unha boa. A verdade é que sí. É que a crisis dos 40 é un putadón. Sí, Porque non? ti aos 20, cumplín 20. Ainda che dá alegría, en Sí, plan, xa teño 20 anos. E despois diste. estaba o da crisis dos 30, que non foi crisis tal. De verdade, chicoritas que seades menores. Eso da crisis dos 30 debía ser cando na época dos nosos pais. Que con 30 anos xa tiñan que ter unha casa, 2 fillos, 3 coches e a comprado un nicho. Pero agora na edad que estamos vivindo nós, ter 30 anos é como, pois como se tu era 20, non hai crisis tal dos 20. Agora, a dos 40 sí que pleta. Porque xa dixo, hostia, estou lle dando a volta ao xamón, xa lle comín a parte boa empanada, só me queda o arroleiro, comín a tortilla e agora teño que lamber o plato, sabes? É como, os 40 é como, carallo, agora costa abaixo. Entonces eu creo que aos 40 tiña que vir un estirón de pirola. Ah, por qué? Porque Porque cumples 40, vaiche todo mal, pero pomba, 10 centímetros máis de pirola. E entón é como, toma, me compensa. onde hai que solicitar eso? No Ministerio de Hacienda ou algo Si así? en a tienda danche o teu 10 centímetros máis de pirola. Moi ben. E 2 tallas máis de tetas. Bueno, Eso, aos 40, pum. pero despois metes o sablazo no IRPF. A mí que non me metas... Estamos sonando o WhatsApp pola pinta. Tú veches, bueno, a mí sonome na radio, así que... non sei que será peor. Pois, o bonito... Contamos a chicoritas que me sonou unha alarma a 1 da tarde na radio. Ai, puxaxeste colorado, que eu pensei que non tiña esa capacidade de lejar de puñarse colorado. Puxeme rojo como un pimento Porque era rojo. unha alarma a 1 da tarde para levantarse. Ah, por favor, polo menos non andes por aí demostrando lo que eres. Hai que ir sempre cunha careta, é o meu truco. Nunca demostrar quen eres. Non é careta, é maquillaje. Pero mira, o bonito é a partir dos 50, creo. Ai, contoche unha historia, isto a mellor non vale permitir, pero que che contase que che sonou o móvil. Sí. Pois a unha persona que sale na televisión cortou, sonoulle o teléfono e dixo de campeón: "Voulle coller, me cago en Dios, que lle colle aquí diante de todos." E quen é? E sonrisas. Podes saber a persona. Oi, que sonrisas e tal. E colleulle: "Hola, Clínica Capilar Antonia Pelos." E verdade? eu tipo: "Oi, bueno, nada, era para outra cousa." E eu dixo, por Dios. Pero pasou na galega. Pasou nunha televisión a unha persona. É que calmo, na gallega hai poucos. Non habrá outra cousa. Na gallega gastase menos en peines que Que sueldos. gravando caillo. Mira unha cousa, o bonito, a época bonita da vida eu creo que é a partir dos 50, e non dixo por experiencia porque non, pero a partir dos 50 é unha época bonita da vida, porque eu vexo reflejado en meu pai. Porque meu pai ten unha vida que dixo, esta é a vida buena. Porque poñerche un exemplo, meu pai outro día deitouse no sofá ás 3 da tarde e non se levantou hasta as 12 da noite. Carallo. Tal foi a forma de deitarse e de non moverse que tiña unha camiseta destos do fútbol que teñen atrás o nombre e o número e quedoulle pegado no sofá. Levantouse o fulano do sofá despois de sus 8 horas de sofi completo
e sin moverse do seu sitio. E cando fixo ese proceso de levantarse, ali quedou no sofá o nombre e o número que tiña na camiseta. Que Ole, che parece? que eres un sofá personalizado. Por un lado, hai que admirar a capacidade que ten meu pai de non moverse nesas 8 horas para poder transmitir con su sudor a pegatina da camiseta no sofá. E por outro lado, hai que admirar moi fuertemente a puta mierda de camiseta que tiña e a mala calidad. Sí, é verdad. Porque cuidado, Pois dije de comprando roupa en Padrón, que mira que vámonos. O que Entón, máis me sempre que- impresiona desta historia é que creas que de 3 a 12 van 8 horas. Esa é unha cousa que... Porque eu vivo en Portugal, é unha hora menos. Claro, ellos estás unhas poucas neuronas menos tamén. Que estabas dicindo ti de teu pai que lle envidia a vida que ten con 55. Espera, 55 caños de arpa, non vou dicir nada real. É verdad. Pero, Que hai espera... privacidade e acceso á información. Que fala? Eu que sei. Espera a vivir cun jubilado. Ai, vos parece. Espera a vivir cun jubilado. Eso sí que é envidioso. Meu pai está jubilado fai unha semana que non vexo diante. Sí. Vivindo na mesma Pero casa. que fai, tá? Eu que carallo sei. Pero el hombre arranca, vuelve, viene... Non hai horas para él, non hai horas. E onde estaba teu pai? Está dormindo. E dice, esta hora. E vai mi nai. Por que non? Que ten que facer? É verdade. Arranca pa onde quere, vai pa onde dai, ni janlle tuse. E ao ser jubilado, é como ser un rei na era medieval. Vas por aí, non che tuse nadie, aparte que vou eu. E tenches que apartar. Sabes onde se demostra moito? No supermercado. Porque ti, o jubilado chega ao supermercado e tens que facer sitio. Claro. El pasa por riba co carrito. Sí. Sabes, estás facendo o calo, metes eche diante. Hai que levo 4 cousas, venga, levo o carro cheo. Levo Sí. 3 carros. Trouxo aos 3 metros para levar cada un seu carro cheo hasta arriba. Sempre papel higiénico. Pero que te matedes con papel higiénico? Porque os jubilados de Galicia normalmente están financiando 3 casas distintas. Porque está moi de moda ir con ello para se la compra. Entonces, por que compra un jubilado tanto papel higiénico? Porque están 3 casas, él non sabe, pero está mantendo 3 casas. Miña nai sempre dicía, cando traballaba no súper, imagínate, se o súper abría ás 9 menos 10 había jubilados na porta. E dixe miña nai, pa onde van? Porque tens que fazer a compra a primeira hora, pa que? Para comer a unha. Hai que comer a unha, jubilado ten que comer a unha, eso é toda a vida de Dios. É verdad, e xa que dime ao pai. Queremos comer! Isto é unha verdade verídica. O sea, o plural majestático este de... Meu pai, se dá a 1 da tarde, empeza a decir, queremos comer! E di todo de broma. Queremos comer! Pero empeza a berrar, queremos comer. Queremos comer. Queremos comer! Como se estuveran nunha folga de fame. Isto é real, isto non debería, non tiña que contar así gratis. No, pero que ademais é gracioso porque di queremos comer, pero Solo. Pero el fai de comer tamén. Claro, Pero pero... dicir, pero el o mellor fai de comer, non entendo isso. No, isto é cando cociña miña nai. Pero A ele miña tamén nai- cociña, tamén Sí, podría cociñar. Pero se vai facer miña nai unha tortilla ou tal ou cual, é como plan, sabes? É que meu pai di, vas facer de comer ti, porque eu fago de comer para min e a unha teño listo. No, deixa que vou facer eu. Entón, como dian la 1 e 1 minuto, séntase na mesa e empeza, queremos comer! Pero isto ten pasado, miña nai fritindo os bistés e el, queremos comer, e é como, xa, vamos, están os bistés, non é que eu estea noutra aldea. Queremos comer. Eu vou chegar mañá á oficina, queremos cobrar! Queremos cobrar! Hostia, nos chicuritos que nos poñan, queremos podcast! Queremos podcast! Queremos todo mal! Sí. Que máis poderías facer? Ai, xa sei, voume poñer no concello. Queremos follar! Porque levarame o concello, non? Sí. Que máis? Ti que pedirías? É que a mí o que me gusta nesta vida é dormir, os cartos e as festas. Pois vai ali ao cuartel general de Inditex que teñen ali, que é como o cuartel dos malos das películas de Batman. Teñen ali un cuartel general que nin Dios. Senteste ali con unha silla plegable da playa. Queremos cartos! Queremos... No, E tamén me gustaría, a ver, se podo pedir un cachondo de 1,90 m, de ojos azules e moreno. Porque Hostia. ese contraste é jodido de encontrar, Claro. mas en Galicia, ollos azules e moreno. Pois vai ali ás puertas de onde pode haber moitos cachondos. En Galicia non, xa che digo que non. Vai ali ás puertas de Noruega
a frontera de A me Noruega. morenos en Noruega. Pero eso despois darlle ti un Doulle un toque de tinte, sol. doulle un pouco de como se chama o tinte este da... O tinte da roupa. Tinte de roupa. Bueno, meto aí un pouco, meto na lavadora con roupa de color e xa lle dá un color. Que non, home, que ti paste na frontera de Noruega con Suecia, que é onde se din desde os anos 70, desde a transición que os cachondos estaban ali. Entón, ti poste ali, Sí. a berrer, queremos cachondos! Entón, o que che veña, antes de traelo, pasas por Lanzarote. Por que? Darlle un toquito de color, e cando te... Pero vai me quedar camarón, rojo camarón, Non, sei. a menos que lle botes unha crema destas que hai, unha chantilly ou destas. Moi ben. Queremos comer! É un grito de guerra para esta nova temporada. Imagínate que pases na tua casa. Teu pai vai cunha sartén de sombreiro para a gama. Mira, foron as verbenas todas xa, alabán. As festas. Alabán as festas todas. Acabaronse. Se acabou a mellor temporada de la historia. Mentira. Ahora a estar deprimidos hasta maio. outra vez. Setembro é moi festeiro. Bueno, Setembro é moi festeiro. O que non é festeiro é el non sabe eso. Setembro é moi festeiro. Hasta o 29 hai festas a dolor. si crees? Creo non, sí. É que eu- Moitas veces son mellores que os do Bravo. Porque ti, eu non sei se pasan nas túas festas, nas festas de Dodro, bueno, sempre hai o pasacalles, que son os gaiteiros que van polas aldeas todas. E na miña parroquia non hai. Non hai. Ni na pasa rúa non se vai. Que dices? A charanga dos gaiteiros van por todas as aldeas. Ajá. Artistas en movimiento. Artistas en movimento, moi precioso. E despois hai gaiteiros de interior, como as plantas de interior e de exterior. Están chus que Que son van... de Ourense. No, que tocan dentro do bar. Eso non se pode permitir. Ti sabes o que é un gaiteiro tocando dentro do bar? Sei o que é un gaiteiro de interior, sei. Un gaiteiro de interior, a ver, Reventa a cabeza. reventita. Aí, a gaita. O gaiteiro... Gaiteiro, a tope. un 10. Un O 10. gaita é o mellor instrumento que hai Ora, no mundo. é un instrumento de exterior, en todo momento, non? Completamente. As gaitas e os ministerios todos de exterior. Que joder, non porque eso retumba. Pero hai verbenas onde despois che meten o gaiteiro para dentro e dices, home, non. É como se me metes o camión da Panorama dentro do bar, non. No. Non, home, non. O gaiteiro nunca foi de interior. Bueno, pois foi unha novedade que En meteron. los antaños, cando viña un gaiteiro polas aldeas para facer a festa, xa eran, ninguén se lle ocurría métenteme aquí na corte, que para que me toques a gaita. Mas a mí así que pasaba. Que este ano tocoume facer as festas da miña casa. Este ano, Sí, este verán, dice, sí. tocouche facer as festas, non entendo que ese concepto. Tocoume facer as festas, tocoume ser a matriarca. anfitriona. A anfitriona da festa da tua casa. Che, E logo tu santa madre. mi santa madre se cogía unha maleta e dijo, me voy de vacaciones, a tomar por culo, aquí os quedades. E quedei O día das festas. O día das que festas. superheroína. Aí ahora cociñade por aí monas da virgen. Quen quere cociñar para 40? Eu non que vou marche por aí. Entón, como fixo moi ben, Que listo, que moi veio de hostia. anfitriona, souben o que é ser o anfitrión dunhas festas da aldea. Ah, cuéntame que se siente. É unha... Eu sempre fun de festeiro. Ti sabes o que é ser o anfitrión dunhas festas en Galicia? No, acabo de dicilo. Se prestares atención. En primer lugar, ás 12 da mañá tens que duchar xa. Por qué? Porque xa levas feito tantas cousas que xa estás a sudar como unha mona. E ás 12 da mañá xa lle cae a primeira ducha. Anque te levantaras e te ducharas ás 9 ou ás 8, ás 12 xa lle tocou a ducha, porque fixeches tantas cousas pola mañá, de cociñar, de non sei que, de arriba, preparar a mesa para arriba, para baixo, que tens que duchar xa. Madre mía. Xa lle cae unha ducha. Hai que duchar según as cousas que faz. Así que eu non me ducho. E que máis? Que máis? Despois, claro, despois colle a hora de vermú, vas ca hora jaljada. Ese término non o conocen en toda Galicia. A mí gosta moito dicir, ca hora jaljada, non sei, igual se diz na miña casa, non sei. Que vas... Apretada de jodido, está jodido. Aí tens que ir ao vermú. Aí tes que ir. Tens que ir ao vermú. É como deixa a comida. Pero, claro, si deixes feito a comida, senón non podes ir ao vermú. Quedas castigada por non acabar a comida. A ti quedas castigada. Non. Comeronse sándwich mistos, amigos, na tua casa día de mesa. Eu, polo que sea, non me tempo ir ao vermú. Non me dou tempo ir á misa, polo que sea. Non pasou nada. Non Bueno, pasou nada, a ver, son circunstancias. Como é o do refrán este que di...
comer carne e ir a misa. E se non dá tiempo, comer la carne e dejar la misa. Ou algo así. Non sei, Bueno. pero bueno, está ben. Entonces, bueno, claro, se eres o anfitrión das festas do teu povo, O anfitrión, se eres o embrión. se eres o anfitrión dos... Se eres o jefe da casa. A jefa. Se eres a jefa da casa, pois nas festas do teu povo, pois ao mellor tens que quedar sin ir á misa. Sin ir ao vermú xa é unha cousa E depois quedas maldita. Tamén Porque Dios non te veu o día do patrón. Bueno, E esa persona la corroe. E non podes levar o santo ao lombo. Pero Ese é o que che protege dos males. Pero con A min atropelloume un coche e non me fixo nada porque levar o santo ao lombo. É verdad que lle tirei o santo contra o coche. Despois, cando eres o anfitrión das festas do... A anfitriona. A anfitriona das festas do povo, que tens que facer? 20 platos de comida. É verdad. Fixen 20 platos de comida. Éramos 3. Unha cousa non quita a outra. Tradición de libro. Canónica. Un deses platos era que lle dixen aos invitados: sabedes onde está a mesa onde se pide o vermú no campo da festa? Pois ali dan cacahuetes, ese xa é o primeiro plato. E se depois vai ides ao bar a tomar outro vermú, vayan aceitunas, aí vai o segundo. E así sucesivamente. Pois eso foi o que me permiteu ir ao vermú. Ajá, a comer. Mandalo a comer a tapa do A comer cacahuetes. a comer cacahuetes. Moi ben, moi vegana tamén a tapa. Claro. Quero dicir unha cousa que está pasando en Galicia que non sei se estamos pendientes. Se acabamos do anfitriona. Non, vou falar máis cousas, pero que isto é unha cousa que vin eu no vermú. Quero falar dunha cousa que está pasando moi seriamente. Non sei se está... non sei se está... Non sei se está Protección Civil pendiente desto. Non sei se está a Xunta de Galicia ou o Ministerio de Agricultura, non sei se está pendiente desto. Que é que nos vermús de Galicia estás empezando a poñer o vermú en vaso de balón. Sí. En vaso de balón. Ah, sí, non en copa de balón. E logo non é o mesmo unha copa e un vaso. No, no. Estás empezando a poñer o vermú en copa de balón. Que me dices? Copa de balón. O vermú? Copa de balón. Copa de balón tiene que estar prohibida. Pero que é son? Que é isto? Mata las cañas, que é isto? Mata las caras. Copa de balón. Pero que é isto? A copa de balón pa o vermú, ademais. Dios, que vergüenza. Que somos portugueses. Ah, ni siquiera. En Portugal non saben a que é a copa de balón. Ti falas da copa de balón en Portugal e pensan que é a copa do rei. Que pasa? Acabas o mundo aquí. Te vas á cantina que está aí, el dúo reflejos, a banda de música, non sei que, non sei canto. Pides un vermú. Copa de balón. Copa de balón. Copa de balón. Copa de balón. Que somos salvajes. Me cago en Dios. Isto que é Galicia. Galicia la comió la meseta por completo. Que é unha extensión de Castilla-La Mancha. Que é isto, joder? E a vería que non bebeu. Vería que non bebeu. Cago en diola. E o día que está pasando, o día que deixe de haber vasos de tubo en Galicia, ese día A min que me boten fora. van cambiar o himno gallego por unha canción de Taburete. Eso va a pasar. Eso vai pasar, o que Eso vai pasar. estades cunha tontería ca copa de balón. A copa de balón, vamos a ver, ningunha persona da miña confianza quere copa de balón. Porque a copa de balón que é? Sobre todas as cosas. Moi fácil de partir. E a terceiro vermú, a mí unha copa de balón, media. Por non dicir que eu cos salvajes, por exemplo, a mellor cambiou Galicia e hai outro tipo de personas, pero que a xente caqueando. Se toma un poquito, se pone la cosa un pouco traviesa, a segunda copa de balón hai un que ya está tirando outro en plan, a que non ganchas? E outro, venga! Paso de tubo! Copa de balón nas festas en Galicia. É normal isto. E depois eso para limpiar é malísimo. Ocupa un montón no lavalouzas. Pois é o seguinte, que non haxa que non haxa garrafón xa. Que vai ser o seguinte? Cubatas a 8 euros. Isto que é? É Galicia ou é Sanxenxo, joder. E pois claro, poñenche copa de balón, botenche o vermú así, ti non podes chegar a casa e dir tomei 8 vermús, porque che dan como etili. No vaso de tubo, botar 2 hielos, mezclarlle un pouco así, e ao final tomar nada, e non te podes chegar a casa e dir tomei 8 vermús. Campeón! Ese é o meu campeón, pero na copa de balón, que é un barriño, tomas un e xa falas castellano.
Copa de balón, quedasme, peso bicho ti con tus propios ojos. Galicia, cada cosa Dios. para lo que es. Copa de balón está ben para botar as aceitunas. Ya está. A Copa de balón está ben para poñerlle cubatas aos madrileños a que non se nota o escupitajo. Copa de balón está ben para que pides un puerto de indias. Claro. Claro, cando estás así caribeño, pides un puerto de indias. Aí podes poñer unha copa de balón. Ponme un cacique cola, Copa de balón, sou puxo un hostia. Hai que ver. Igual puño un cacique cola en Copa de balón. Hai que ver, cada Que é cousa isto? pa un quejo, tío. Que é isto? Dios, como se está perdendo Galicia. Galicia, con lo que fuiste. No, pois para o próximo vimos facer unha churrascada. No, para a próxima, nas bodas de Galicia, en vez de ver marisco, poñedes espaguetis. Espagueti. Vimos facer unha churrascada. Claro. E imos botamos aí nas brasas ao mellor. Pimento Pois botamos morrón. tortillas francesas. E facemos unhas tortillas francesas para todos. Eh. Porque total, como aquí xa non hai nada, xa non hai galeguidade, nin hai nada. A bandeira de Galicia, ahora que sea, a do Corte Inglés. Total, Venga, e é triangular. é que nos importa ya, non nos Nada. queda nada, non nos queda nada. Mira, por exemplo, no meu DNI por detrás pon Santa Comba, lugar de nacimiento, Santa Comba. Se a mí me vedes tomando unha copa de balón, colledes o DNI por detrás e tachades Santa Comba. E poñedes, No, nada. ve da Almádena. Xa, porque xa pon ali España no DNI, xa está feito, xa fuera. Xa estás out. Non se pode ser gallego e copa de balón. Copa de balón. É que a mí gusta moi en cani ben feito. Oh, carallo, é a declaración da renta, cabrón, fala mal para levar máis. Eso non te gusta ben feito. Está moi en cani ben feito. Xa está vendo xente que come pulpo con tenedor. Claro, e que ao acabar de cajar bote polvos de talco no cupo que se lle irrita. Queres ser gallego ou queres ser finolis? Non se pode ter todo na vida. Entendes o que te quero dicir? Eu perfectamente. Aquí isto é uns indios, macho. Vai vir a dar as badaladas de fin de ano, van quitar a gallos e van poñer a tomar a falco. Claro. É que total, E vai brindar en copa de balón. hombre, Como verdad todo igual. en copa de balón. En vez de... E en vez de contar as campanadas, vai a cantar las 3, las 9, las 6, las 11. Eso estaba ben. Aí estou en desacuerdo. Aí estamos ben, aí estamos ben. No, pero en vez de quedar para xogar a partida, podemos quedar para ir ao primar de Gran Vía. Como bebemos cousas en copas de balón. É madrileño, é verdad. A mi irmán pasalle porque foi a Madrid a traballar moitos anos. E quedoulle pejado. Mordeulle un madrileño. No, eso é... No, eso é a polución que se entra pola cabeza. Mordeulle un madrileño que deulle pejado eso. Mordeulle aquí no brazo. Mordería unha madrileña máis rara. No, mordeulle aquí no brazo un madrileño. Chamaba ese Jonathan. Será que me estafou a min? Sí, mordeulle dixolle o médico, se che chega a morder no cuello, estabas bailando chotis agora. Oye, mira, queria che falar unha cousa. Falando da copa de balón, queria che falar que houve unha persona que nos mandou un mensaje por Instagram, cousa que vou non falar agora, pero parece un pouco precipitado facelo sin preparar, pero bueno, eu voucho dicir. Houve unha persona que nos dixo: "Jo, tens que facer os tipos de personas nos vermús das festas." E entonces a mí ocurríaseme tipos de personas no Bermuda. Ocurríase a ti. E a miña nai cando meu pai agarra, queremos comer, ocurrese, vou facer de comer. Que sinvergüenza. Vale, pois tipo de personas no Bermuda. Sabes o que? Isto que acabas de facer, que é que copiarlle o chiste a alguén. Non é un chiste, agora vou facer os chistes. Vale. El dou unha premisa. Só lle copiaches o de que falar. O de que falar, claro. Vale. Tipos de personas nos vermos das festas. Está, igual é un pouco despectivo chamarlle así, o mono, que é o que vai, non pide nada, pero come os cacahuetes de todo o mundo. Esa persona reconocerala por eso. Sí. Porque dixe, que queres? Nada. Ai, damos pouco cacahuetes, sorte, non queres nada, o cacahuetes é pouco que pide algo. E está, ai, come, está a comer os cacahuetes, spoiler, a media hora vai estar comendo un cabrito el solo. Que dices, pa que tenches a cacahuetes e vas pa comer agora? Pa a casa da tua sogra e fixo 200 platos de comida. Porque o mono é ansioso pola comida e pola masturbación. Pois aí o tes. Despois hai un que este, Dios, eu chamolle o Mesías. Ah, O Mesías é este fulano que chega a vermo da festa e diche, que queres? Non lo conoces de nada, non lo has visto en tu vida, pero vaiche pagar o que ti queiras. pero que tú queras. Porque a súa ilusión é o día da festa,
É o que máis lle gusta deste mundo e a súa ilusión é pagarlle o invitar a todo mundo a tomar o que queira. Conocerás esta persona. Conoces esta persona. Conozco. É un mesías, é un profeta, é un dios. Porque el vai por aí e non conoce, dalle igual. Está con un amigo que trouxo a 20. E di, que queredes? E págalle a eses 20 sin conocerlos. Sin conocerlo de nada. A mí unha vez, un que se presentaba a alcalde lá onde son eu, veu e dixo, pido o que queiras. E eu acerquei mal da cantidad e dixo, ponme un gaso azul que jalla busa. E tuve que ir un monte pagas. Como te quedas? Que me pagou? Pero, bueno, pero isto é un que se presentaba a alcalde e quere sacar rédito desto. Pero eu dixoche unha persona que non quere nada. Non Sí, vas, sí, solo quere pagar. Nunca a vistes e nunca máis o vas ver na tua vida. Pero pagouche un vermú e diste, sí, señor. Olé. Olé. O mesías. Despois está os Chiqui Park. Os Chiqui Park é ese grupo de personas que sempre van rodeadas de nenos e que fan todas as cousas non polos nenos, senón que a excusa dos nenos. Esa xente baila porque o neno quere bailar. O neno non quere bailar. Ai, o neno quere ir á festa da espuma. O neno non quere ir á festa da espuma. Ai, que me vou tirar da colchoneta. O neno non quere tirarse da colchoneta. De feito, o neno la va a dormir 3 horas. Pero usa o neno como excusa para todo, para bailar unha bachata, para ir para lá, para correr, para vir, para comer gusanitos e gorminolas e marchar con 3 kilos de escopetas destes de plástico. Eso. Estes son os Chiqui Park, que usan os nenos de excusa para... A mí os veces gustame moito cando van a colchonetas que digo ao neno, venga, que queres ir na colchoneta? No, que non quero ir. Venga, sube no colchoneta, que tanto, que non quero. Vente, que va. E coño, a nena, ya toma por unha colchoneta. E eu que... Eso, rapaz, hombre. É que os obligan a bailar tamén, Porque eu porque así usan as excusas. solidarízome moito porque eu era un neno maior. A mí non me gustaba facer nada. Di, ti que queres facer na festa? Eu quero estar na barra con meu pai. El bebe o seu a cerveza e eu tomo un zumo de piña. Pero eu que quería era estar na barra. Queres ir na colchoneta? No. Este é outro tipo de personas. O neno jubilado, que é o neno que está a facer cosas de señores maiores, como pedir un bocadillo de lombo, que dices, un rapaz comendo un bocadillo de lombo, un trifásico. Que dicíamos, dicía miña nai e meu irmán, pide o pastel que queiras. E dicía meu irmán, unha empanadilla de atún. Tío, na pastelería dixelle, pide un pastel que queiras, e meu irmán, unha empanadilla de atún. E miña nai que lle encanta o chocolate non entendía, dixo, este tipo é tonto perdido. Ai, que bueno. Despois teño, en tipos de personas que van ao vermú, teño a Lady Terroeiro. Ostras. Lady Terroeiro é esa chavala que foi á peluquería por a mañá, que se estuvo 2 horas a maquillar, que puxo as súas millores galas, o seu zapatito de tacón, que pensa que vai desfilar como si fora unha modelo de Victoria's Secret e realmente parece Quasimodo porque se vai enterrando o zapato e entonces vai a la pata coja. Entonces Lady Terroeiro puxo a súa mellor roupa, a roupa que puxo para a boda do seu primo, pero non se dou conta de que o campo da festa é todo terra. É que vai chegar á casa e vai ter ou que duchar ou vanlle quedar as sábanas todas negras. Entonces, bueno, pasalle... Nada deso le importa a Lady Terroeiro, porque importa. Todo o que importa é fardar no vermú. Que dis ti, a mesma roupa da noite. No, a noite vai vir vestida distinto. Que é como, teño un lookazo para 1 hora e media. Reconocerala porque leva moitísimos colores, o sea, é roupa de moito color. Escapa do negro, escapa do marrón, escapa do gris. Leva moito color, moitas formas, leva moitas flores, justalle moito que ven sendo as flores, os círculos, o cuadrado, o triángulo, o brilli-brilli. Incluso os bordados estes todos que non sei explicalos, rollo de vestido de flamenca. Ajá. Eso todo gustei moitísimo a Lady Terroeiro. Lady Terroeiro escapa do negro. É como a Bascal, escapa do negro. Ai, sabe que dixeches ti? A Lady Terroeiro jodía moito que o campo da festa sea de terra. No que é de asfalto tamén tropeza na gravilla. Que tamén resbalan todos lados, porque o zapato non está feito para a festa. É verdade, é verdade. Hai un que se chama, que tamén non é na festa despois á noite, pero é o Moisés. O Moisés, por qué? Porque é un que non hai días que o aguante. Que? Por que me chamas Moisés? Porque vai ir así e na cantina se abren las aguas. Para non te queres nin chucar con ele porque che vai dar o coñazo e é como por onde el pasa vanse abrindo as aguas. Escapa a xente. Claro.
Que é un xe moi gilipollas así, na festa molestache menos porque non se oi ou tal, ou vou bailar ou tal, pero no vermú, como te trinque no vermú, me cago en diola unha hora e media aí empantanao. Sí. Despois está a familia Adams, que é esta familia que, o sea, suele ser un grupo de personas que van ao vermú e non van a pasalo ben. Van a mirar por demais e criticalos, pero tampouco os critican entre sí, criticanos por dentro. Sabes, están como juzgando seguido á xente. Despois no café... Despois no café, despois de comer, si que lle dan ao... E vistes que non sei quen, non sei quen, non sei quen... Pero no momento do vermú non abren a boca para nada, non din unha sola palabra, nada máis que miren e juzgan. Moi serios, e sin pasalo ben. Eses. Están ali desde o primeiro momento no que xa está a cantina aberta e marchan de últimos. Cando desmonta o palco. Cando desmonta o palco marchan porque sempre hai tempo para mirar. Suelen ser tamén recoñeceralos porque cando hai unha festa gastronómica e a comida é gratis, son os primeiros que van. Se hai que pagar, non. Suele pasar. Depois están os suizos. Que son estes que veñen da fora, non ten por que ser de Suiza. E como están vivindo fora, queren aproveitar hasta o máximo. Non, aquí non tomamos outra... Están cerrando, tal, xa. Pero poñenos unha e tomámosla aquí e deixamos os vasos aquí e tal. Mira, eu vou de festa todo o verán, o que está fora é ti, o que ten ansia e quere hasta o último momento, eu sinto, pero eu quero ir comer á miña casa. Despois está o Speedy González. O Speedy González é este que quere ir ao vermú, pero rápido, quere ir cedo, ir á misa, ir tal, ir saludar a uns, ir saludar a outros e en canto poden marchar. Que diste, pero por que vas con tanta prisa? Si despois vas a estar na casa esperando a que veñan o resto para empezar a comer. Pero quere estar rápido na casa, quere ir rápido e vir rápido. E non quere pararse máis do debido, párase con todo o mundo, párase, pero párase un minuto con cada un. Ni máis ni menos. E dixe, bueno, deixo que teño que marchar. E é como, non, estamos de festa, non tens que ir ningún sitio. Non hai ninguna premura, non é teño que... Non ten que ir, eso está claro, non ten que ir traballar, non ten que ir facer nada. E o mellor de Speedy González é que deixa a todos ali no vermú. Sí. Marchou el, e depois, sabe que lle pasa? Que está na festa e despois comendo e tal, e dicindo, hostia, mandoume saludo, non sei que, hostia, que gana tiña de falar con el. Non marcharas, hostia! Non marchabas, e xa falabas con el, pa que fuches todo a todo correr? Sí. Despois están las hermanas de la caridad. Las hermanas de caridad son estes que van á festa solo e por para la misa. Pero non para ir á misa, para sacar o santo. Conoces este tipo de xente? Sí. Que van á misa non porque queiran, non van á misa en todo o ano, non te equivoques. Van á misa o día da festa para sacar o santo a facer o recorrido este que me chamo. Que eu son cristiana moi fuerte. Procesión. Para facer a procesión. Entonces só queren ir para facer a procesión. Por qué? Porque a procesión é un momento, é para, como te digo, é como para os influencers poñer unha story. Pois a xente que non ten Instagram facer a procesión, levar a Virgen de procesión é como facer a túa story. Sabes? É como, mira, aquí estou facendo isto hoxe. Entonces é a forma de influenciar de xente que non ten Instagram, non? Sí. Podemos dicir. Pero bueno, só lle gusta facelo no rollo religioso e católico, por eso las hermanas de la caridad. Moi ben. Sempre está o tiruliro. O tiruliro da aldea é un clásico, está nas festas, o sea, sempre está a mañán, a noite no vermú. Se a festa dura 3 días, el vai estar de festa 7, porque lle mete 3 por diante e 3 ou 4 por detrás. Empeza moito antes e acaba moito despois a festa. Eso fan 9, pero bueno, xa reímos con matemática. Pois 9. Entón, o tipo empeza moito antes, despois sigue o día da festa e despois tamén lle sigue un par de días a festa. E é o que sempre está bailando diante da orquesta ou o que nos seus defectos, si os cantantes da orquesta ou do dúo cometen o error de dicir que suba alguén ao escenario, é o primeiro que sube, é o primeiro do que se arrepinten de dicir que subira. Reconoceralo porque normalmente leva unhas gafas super chulísimas que non molan nada. Non sei se entendemos o concepto, as gafas de sol moi chulas pero que non molan. Depois está o de correos. O de correos? Porque vai repartindo invitacións a todo Cristo. De invitacións de que? Vinde a comer, ó, que hai de sobra? Vinde a comer, hombre, vinde ao café, vinde só ao café. Pero vinde tomamos unha antes de ir para a vosa casa. Como se non fora... O resto non tuera familia. No, e aparte, ese ten a muller na casa cocinhando. Que é como, hijo de puta, así invita a calquera. Pero ele bota toda... Vinde ali, que parece que está solo.
Parece que vai comer solo. Vinda, dígame, tu vai unha empanada buenísima. Está facendo a miña americana unha empanada buenísima, vinde a probada. É o día da festa, non teño ganas de invítame para a semana. Pero o día vai por todo o campo da festa invitando a todo Cristo que suba. Depois está Rafa Méndez. Rafa Méndez. Rafa Méndez non era o de bailar, o de a bailar. Fama a bailar. Que son esas persoas que bailan moito para un vermú. Que dicen, non, hai que bailar no vermú, non é necesario. Non, a orquesta do vermú é para ambientar, non é para bailar. Para bailar vas á noite. Para bailar vas á noite, ver. Depois, Xa o saben tamén os dos dúos e os das orquestas que tampouco lle meten o punto de festa. todos nos entendemos a que nos referimos con bailar. E dali para diante va a pintar la mona. Non paso doble con túa prima, isto non é... Claro. Depois está os refuerzos en Trafalgar. O que nunca llegaron. Este tipo que vai toda tal. Vamos á noite, vímonos á noite, vémonos á noite, trae cartos á noite, a noite, vou vir, a noite, vémonos á noite. Chegas á noite, ali non aparece ninguén. É verdade. E aparte di, porque a noite vai ser, vou vir á noite, yes, pídeme dous xa para cando chegue. E depois nunca aparece o hijo de puta. Depois hai un que dai en casi todas as festas, que é o non quero. O non quero. Si era un que estaba na casa e dixeron os primos, vente ao vermú, non quero. Vente ao vermú, non quero. Depois vai para o vermú, non quero. Zumballe 7, non quero. Depois ímos para a casa, non quero. Ele non quero nada. E suele ser o que mellor pasa. Non quero, pasa. Depois está o que non ten por que ser. Vamos a chamar o madrileño. Que é esa persona que non sabe como se hai que estar nun vermú. Un pouco desorientado, non? O desubicado tamén lle poderíamos chamar. O desubicado. Que a mellor non foi aos vermús, pero porque non lle cadrou, ou porque só foi de neno. Sabes, e con 20 anos non iba e de repente ora vai con 30. Ese suele ser un que vai e non sabe moi ben como se actúa. E cando se quere dar conta leva a melopea que non sabe como bailala. Sabes, pensa xa vai borrachísimo perdido porque non soupo gestionar os vermús. Pode ser un primo que vive lonxe, pode ser alguén, bueno, que non lle acostumbraba a ver vermú. Pasa moito tamén con a persona que vive fora da aldea e de repente trae un mozo de fora. Ese. Sabes? Ese suele ser moi desubicado. O chaval que colleu un mozo de Erasmus, pois ese. E que coño todos os primos, tómate un vermú, un vermú. Entre que non sabe ben o idioma, non sabe o que é o vermú, traca. E cando se quere dar cuenta non tomou os cacahuetes de rebaixar e bumba. Ese normalmente ás 4 pide pedo un minuto a siesta. Sí. O Sidecar. O Sidecar? Porque ele ven ca moto. Pero ele non quería vir. Pero como onde vai a moto ten que ir el. Suele ser a parella de alguén claro. Que non lle apetece ir comer ca familia, pero tense este rollo de eu fui a tua festa e tens que vir á miña, entón vai ali e está, bueno, un pouco apartado e con cara de que non lle apetece. Sí. A cara de que non lle apetece, pero teño que estar. É un protocolo. Claro. Un protocolo. É como, porque nas parellas hai que ceder. Que non, pero non sabe. Entón vai a cousa amargada. Despois sempre hai algún Casper, que son os fantasmas que non querías ver. Fantasmas del pasado. Los fantasmas del pasado que de repente aparece e diste, upa, e sempre algún Casper. Non vou indagar moito máis, tú sabes a que me refiero. Vale, que máis? Home, hai moitísimos. Hai moitísimos máis. Hai moitísimos. Hai o apretado. O apretado, por qué? Porque son hombres, normalmente, que van moi apretados porque é un vermú. De roupa, camisa moi apretada, pantalón moi apretado, pelo moi apretado. Sabes que levan un pelo moi apretado? Que diste, non vai falta apretarse tanto para vir ao vermú da aldea aquí a tomar 4 guayabas. Pero eles apretanse. Claro, a mesma roupa a mañana poden poñer á noite, porque tanto apriete despois de comer 3 lacóns non funciona. Correcto. Despois hai que apretarse, van sin almorzar, apretaditos, e despois chándal para comer. Hai un tipo de persona que a mí me gusta moito nos vermús, que non sei como chamarlle, a ver se ti lle pos un nombre, que é esta persona que o dá todo no primeiro día no vermú e despois desaparece o resto dos días. Porque colleu unha tan gorda no vermú xa o primeiro día que non é capaz, sabes, está de resaca 3 ou 4 días despois. Ese é o Ansu Fati.
O Ansu Fati? Sí. Por que? Porque con 17 anos parecía que se iba a comer o mundo e agora anda por aí. De pena, perdido. Pois está o Cuotas. O Cuotas? O Cuotas. O Cuotas é este fulano que paga a cuota no vermú, para que todo o mundo vexa que pagou. E dixe, cóbrame aquí a cuota. Pero eso pode ser. Sí. No, eso non se pode. Como? Eso non se Que pode. dices, pero si fomos 3 veces a tua casa a cobrala. Dixestes que non. Bueno, pero ahora que vin que está máis ou menos ben, agora quero pagala. Pero eso non se- Como eso eu, que non sei. E que quedan os cartos para o que ben. Mona. Eso pasou algo. Eso pasou un montón de veces. Eso pasou Arre algo carallo. en Galicia. Sí. Bueno, despois está o notario. Despois está o notario que o único que lle preocupa é as rifas. El compra as rifas, sale o sorteo. Non lle tocou a ninguén, habrá que sortear outra vez. Bueno, pero que... No, aquí tense que sortear hasta que toque. Isto non pode ser. Vai quedar o carneiro aí sin tocar. E bueno, sube aí outra vez hasta que toque, que está aquí o puto mamón este. Pois E depois está no vermú, esta é unha cousa moi curiosa que pasa no vermú, que é o sibarita. O Xibarita? O Xibarita... Hai Xibaritas en Galicia? Hai xibaritas no vermú. No. Sí, que este señor, ten que ser un señor, porque isto a chavalada non sabe, que ven ali e dixe, ponme un vermú mezclado. E ti faz o teu vermú e... Na. E volve a facer e... Na. Que lle falta? Non lle botaches un chorrito de ginebra. E el, se o vermú non está feito perfecto co seu chorrito de ginebra e que as súas cualidades 50-50 non se lo toma. E el dicho deixa non chupaja hasta que lle poñas perfecto. Eu tamén lle chamo gilipollas. Non é gilipollas, el teñes cousas ben feitas. Teñes cousas ben feitas e la derecha en el poder. Por él, así. Hai un que a mí tamén me gusta moito que é o Risto Mejide. Folles as chavalitas. Bueno, pois pues vou cambiar o nome, non? Pode ser por eso ou pode ser porque está mirando para todas as orquestas, para toda a banda de música, para todas as characas, para todos os gaiteiros, con crítica, con mirada crítica, dicindo estes son buenos, ou esta orquesta non vale para nada, o baixista é malísimo. Si está todo grabado, José Luis, si está todo grabado, que me estás contando se é boa, se é mala, se non distingues unha flauta dun tambor, que me estás contando? Pero ele está juzgando, moitas veces para ben, todo hai que dixilo, pero moitas veces que dices, se nunca, non aprobaches o examen de flauta, que me estás contando? Pero ele gustalle juzgar a música da orquesta. O empatías. O empatías é este hombre, eu sinto ser así tan... pero eu conto a realidade que vexo en Galicia. Este hombre de 60 anos, que está toda a festa, todo a vermú, dicindo que pobriña a súa muller que non puido vir, porque está facendo a comida. Botaron a man, no. Comprar a comida fora, no. Pero, no, tengo que marchar porque teño a Maruja, estaba acabando de facer a pelle e joder, pobriña. Leva toda a mañan, sabes o que traballou toda a mañan? Como por poñe solución, mona. E marcha dieta, no, nós temos que marchar, que está Maruja, leva facendo nos callos toda a mañan. E, home, hostia, que me dá unha pena, pobriña, que daba ali cos callos a voltas. Nin se cambiou. Vou ir ali, vou me sentar e vou comer. Que ni siquiera vou puñer eu a comida, hijo de puta. E xa me aburreu este tema, vale? Bueno, pois nada, pois se nos ocurre algo máis, facemos un Estou cansadísimo. Sí, é que a ti non che gustará deste, pero é domingo, xugar tan da noite. Está, é Fren aí grabando, é Fren. Tes meus fillos, hombre. Pero é verdade que é domingo. E que é Fren tan do Vas me fillos? dicir que non é domingo hoxe. Si, é domingo. Amanhã hai que ir traballar. Bueno, entonces, nada, seguiremos traballando nesta temporada moi fuertemente, moito máis fuerte que neste primeiro capítulo, e que non estuvo nada mal, joder. Cando vexe, digo xo. É que eu non son capaz de verme facer algo e valorarme ao mesmo tempo. Bueno, pois xa nos diredes que vos pareceu este inicio de temporada. Vémonos a semana que ven ou cando Dios queira. Por mí xa estaría. Para iso non dixas nada. Bueno, é verdade. Bueno, Xa nos veremos. xa nos veremos. Temos que quedar. Por mí xa estaría. Chausilles. Ya, non cambiamos nin o solo nin a despedida.